Unha das liñas fundamentais do traballo da formación para estes próximos 4 anos volverá a ser a ría, tratando de resolver as problemáticas que afectan ao sector do mar, a principal fonte de ingresos para estas dúas comarcas. Que urxe tomar man do sector marisqueiro e da ría antes de que sea demasiado tarde, e nós xa temos en este momento varias iniciativas presentadas a ese respecto. Seguiremos en esta línea con máis fincapé que nunca, porque é a principal fonte económica da comarca de Muros-Noia. A depuración das augas nos diferentes concellos da zona, especialmente aqueles con maior dispersión territorial, será tamén outro dos aspectos que centrarán a atención dos nacionalistas, como tamén o será o da situación das infraestructuras viarias. Que se non fose neste momento pola Diputación Provincial, nin siquera moitos camiños fundamentais para estes concellos poderían estar en unhas mínimas condicións. Na parte social, os nacionalistas volverán a poñer o foco na falla da gardería pública en Noia, así como tamén na necesidade de levar adiante dous proxectos actualmente paralizados, como son os novos centros de saúde de Porto do Son e Noia, tras anos de promesas. Levamos anos de promesas e seguimos agardando, insisto, en un concello cabeceira de comarca que sigue desatendido tamén en ese plano. Outros dos temas nos que seguirán incidindo serán a situación da planta de Serbia e tamén o da mina de San Fins, para que piden a restauración da contorna, despois de que a Xunta denegase recentemente a autorización de vertidos. E que hai que lembrarlle a todo mundo, para empezar a Xunta de Galiza, que en este momento, por máis que a autorización de vertidos caeu finalmente, seguimos a respecto da mina de San Fins exactamente na mesma situación que antes de febreiro de 2022, que foi cando se autorizaron precisamente eses vertidos. Polo tanto, vamos a seguir traballando na restauración de toda esa contorna. Por último, os nacionalistas pedirán tamén o desenvolvemento de máis chan industrial nestas dúas comarcas e o desdobramento do corredor de Brión a Noia, sen esquecer tampouco a mellora da C550 de Muros a Noia, en moi mal estado.